O Concello de Lugo presentou un total de 79 proxectos ao Fondo Estatal de Investimento Local, dos que o 85% xa están adxudicados ou se atopan en trámite de contratación. Das obras que darán emprego dentro destes proxectos a máis de 600 traballadores do municipio, o Concello primou o número de postos de traballo en cada unha das adxudicacións. Para a aprobación dos 79 proxectos do Fondo Estatal de Investimento Local, o Concello de Lugo tivo en conta as necesidades dos veciños, tanto da zona rural como da urbana, que fixeron chegar as súas propostas ao equipo de goberno. No caso da zona rural, vanse ver beneficiadas numerosas parroquias que verán melloradas as vías de comunicación precisamente co entorno urbano, porque esa comunicación é a que garante ao final o equilibrio entre todas as zonas do término municipal, pero tamén vai ser realizar importantes obras nos barrios que garantirán tamén ese equilibrio entre os veciños e veciñas de Lugo. O obxectivo principal do plan de axuda aos concellos, posto en marcha polo goberno de Zapatero, é activar a economía dos municipios e dinamizar o mercado laboral a través do fomento do emprego. Sí que se está a lograr o obxectivo de crear emprego, de manter tamén o emprego das empresas lucenses, feito que tamén é moi importante, porque había postos de traballo que corrían serio risco de perderse, por iso tamén era importante manter os postos de traballo que existen na actualidade, que non se perderan, ao mesmo tempo que se crearán outros novos postos. Por o de agora, o Fondo Estatal, que conta con 17 millóns de euros só para o municipio de Lugo, dará traballo a máis de 600 persoas. O goberno local primou fundamentalmente o número de postos de traballo que poñía en activo cada obra a realizar. Medidas como as adoptadas polo Concello de Lugo para estimular o emprego a través da obra pública non pasaron desapercibidas ao presidente dos empresarios de Galicia, que este martes visitou a capital lucense. Antonio Fontenla falou do momento que está a atravesar as empresas galegas e da necesidade de aunar esforzos para superar a situación económica actual. Representantes da Confederación de Empresarios de Galicia presentarán o vindeiro luns o novo Executivo galego e os principais sectores empresariais da nosa comunidade as súas propostas para reconducir a actual crise económica. A xuntanza na que a patronal galega dará a coñecer o documento Solucións para sair da crise terá lugar no Pazo de Congresos en Santiago de Compostela. Nos temos unha situación da crise todavía quizá porque non estábamos tan inmersos en temas inmobiliarios mellor que outras rexións que tiñan moita máis componente económica neste sentido. O presidente dos empresarios de Galicia, na visita que realizou este martes a Lugo, deixou unha mensaxe positiva ao falar de certos síntomas de recuperación no panorama internacional. Eu creo que neste momento a crisis parece que empeza a verse algunhas circunstancias que poden ser que o sistema financiero americano se este recuperando. Unha vez que se produzca a recuperación do sistema americano, creo que seguirán os grandes países europeos e despois seguiremos os españoles. Antonio Fontenla realizou estas declaracións tras participar nos almorzos on-off que organiza o Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia para fomentar o diálogo e a análise da actualidade cos seus protagonistas. A sesión de investidura do novo presidente da Xunta de Galicia marcou a actualidade política desta semana tamén na nosa provincia. O presidente da Deputación xunto á vicepresidenta segunda e o alcalde de Lugo seguiron de preto a cerimonia que abriu a 8ª legislatura no Parlamento galego. Diante do inicio da nova etapa de goberno en Galicia, o presidente da Deputación de Lugo citou a Ramón Piñeiro para afirmar que a apertura dunha nova legislatura en Galicia é sempre positiva e se fai con ilusións renovadas. Desde o punto de vista da Deputación non debe supoñer un retraso, un atraso nas cuestións que se plantean en relación ca Deputación. Eu creo que ademais, se se dá un paso atrás, estaremos aquí para demandar que así non se faga. A Deputación vai seguir firme nos temas moi importantes que temos de melloras de todas as carreteras autonómicas, un impulso xa definitivo, xa está dado no Consorcio de Parques de Bombeiros. Creo que culminaremos sin maiores problemas as transferencias. Todo o que supoña ir para atrás será criticado pola Deputación e o que sea avanzar será aplaudido e apoiado pola Deputación. Eu creo que vai ser non ten por que ser malo e, en todo caso, eu inicio a etapa sempre de forma moi positiva, moi optimista. Gómez Besteiro seguiu a ceremonia de apertura da 8ª legislatura do Parlamento galego dende a tribuna de convidados coa vicepresidenta segunda Lara Méndez e o alcalde de Lugo, José López Orozco.
O Concello de Monterroso e a Asociación de Comerciantes e Industriais do municipio, coa colaboración da Deputación de Lugo, celebraron con éxito a primeira edición da Feira de Saldos e Oportunidades da comarca da Ulloa. Preto de 4.000 persoas acudiron durante a pasada fin de semana ao Auditorio Municipal na procura de mellores prezos. Un xeito de potenciar o comercio da comarca que podería repetirse de cara ao vindeiro verán. Centos de persoas achegáronse o domingo de Pascua a Portomarín, onde un ano máis as alquitaras destilaron augardente a bella usanza. Como é tradición, novos cabaleiros e damas ingresaron na sereísima orde da alquitara, entre eles o pregoeiro deste ano, o presidente da Confederación Hidrográfica Miño-Sil, Francisco Liñares. Despois da cata das augardentes que participaron no certame, a Adega Portomarín acadou o primeiro premio. O Museo Provincial de Lugo acolle a exposición Objetivos de Desarrollo del Milenio, que organiza a UNICEF para amosar o traballo que está a realizar en todo o mundo a prol da protección da infancia, da igualdade de xénero e a loita contra a pobreza. A inauguración tivo lugar o luns e se poderá visitar ata este sábado. Cun paseo pola montaña rematamos hoxe a nosa viaxe informativa pola provincia. Voltaremos ao vindeiro venres. Que pasen unha boa semana.